Neste vídeo vou explicar como xerar probas unitarias con JUnit en NetBeans. Imos traballar con este proxecto de aquí que contén unha clase chamada división que ten un método chamado calcular división que é o que imos probar. Ben, previamente deseñamos un conxunto de casos de proba para este método. E estas probas son as que vamos a incluir na clase proba xerada. Vale? Ben, como empezamos? Prememos en división, tools, create update test. Se a primeira vez que facedes isto é probable que apareza outra ventá onde vos pida que escollades o framework a utilizar. Nos imos escoller JUnit. Vale. Esta é a plantilla que xera o NetBeans para os casos de proba, para recoller os casos de proba desta clase. Aloxa neste paquetiño de aquí dentro da estrutura de cartafoles do proxecto. Pero é unha plantilla. Esta plantilla a imos modificar para optimizar o desenvolvemento dos casos de proba. Ben, o primeiro que imos facer é incluir unha serie de paquetes e sustituir estes de aquí, porque queremos xestionar un caso dunha excepción, vale? E coa opción por defecto non aparece. Isto nos obliga tamén a modificar estas etiquetas, vale? Que imos explicar agora para que sirve. Nalgúnas versións do NetBeans xa xera esta opción por defecto, pero no caso de que non o fixera, pois tedes que facer estas modificacións. Ben, agora imos explicar a plantilla. Estes bloques de aquí, estes métodos de aquí, nos van permitir incluir instruccións que queremos que se executen ao comezo ou ao final da execución da clase ou antes e despois de cada método de proba. Ben, é importante aproveitalos para aforrar código no desenvolvemento das probas. Cada un destes bloques precedidos pola etiqueta test é unha proba e, polo tanto, nos imos ter sete bloques de test. Ben, imos comezar polo principio. Como podemos optimizar o código? O primeiro de todo, declarando os obxetos e variables que imos utilizar ao longo de toda a clase aquí na cabeceira. Logo, no método asociado ao beforeAll, que se executa unha única vez ao comezo da execución da clase, instanciaremos os obxetos e inicializaremos as variables en caso de que fora necesario. Vale? Neste caso, só imos instanciar un obxeto. Se tiveramos que facer algo ao rematar a execución da clase, poríamolo aquí. Logo, neste método se inclúe o que queremos que se execute ao comezo de cada proba. Ao comezo de cada proba. Polo tanto, executarase tantas veces como bloques test haxa, como probas haxa. E after eight úsase para xusto o contrario, o que queremos que faga ao remate de cada proba. Personalmente, para facer máis amigable a salida dos casos de proba, eu poño ao comezo de cada unha etiqueta e ao final o tempo que lle levou facer a proba. Ben, aquí o que imos ter que facer é importar o local datetime e o datetime formatter, vale? E listo. Ben, como exemplo, para isto nos vale. Agora imos cos casos de proba. Como dixen, fixemos estas declaracións para aforrar, co cal agora xa non teño que volver a declarar estas variables nin instanciar eses obxetos. Bueno, desta liña podemos prescindir. Esta declaración tamén sobra. Aí. Eu chameille resultado, por eso dá erro, e aquí tamén teria que aparecer ese resultado. Isto daqui agora xa non ten sentido. Ben, imos explicar un pouquiño como é un bloque dun caso de proba, dunha proba específica.
Asígnanse valores aos variables e obxetos que se van a usar no método que se está a probar, e gardas o resultado do método nunha variable. E logo empregaremos un aserto ou afirmación. Que son os asertos? Son métodos que van a avaliar se o funcionamento do método é o esperado. Por iso ten tres parámetros. O primeiro parámetro que é o valor que eu espero obter da execución do método con estes valores. E logo está o resultado, que é o valor real que devolve o método con eses datos. Se non hai diferencia, a proba é pasada con éxito. E se hai diferencia, a proba fallou. Vale? O método non fai o que eu pensaba que iba a facer. E logo temos este tercer parámetro que se chama delta, que me permite establecer unha pequena diferencia entre o valor esperado e o resultado, e que é imprescindible utilizalo cando traballamos con números moi grandes, porque pode haber variacións de décimas ou de milésimas e, polo tanto, empregas o delta. Estas dúas liñas de aquí, mellor borralas. Vale? Entón, imos facer o noso primeiro caso de proba. Copiamos este, porque non hai que escribir por escribir, e vamos aquí, o primeiro caso de proba tomaba estes dos valores para o dividendo o divisor e a saída esperada era 1. Perfecto. Pois collo ese valor e o resultado esperado é o 1. Vou usar unha etiqueta un pouquiño máis xeitosa, vale? Caso 1, divisor, aquí, este son aquí, e voulle chamar tamén dunha maneira máis significativa para logo facilitar o entendemento do código, vale? Cando xa temos escrito un caso de proba, temos a opción de executar só ese caso de proba aquí premendo neste trianguliño e facendo clic en Run. Vale? Imos ver o resultado. Se aparece este, é importante empregar esta ventana porque facilita a visibilidade do resultado. Fixadevos que este test 1 pasou con éxito. De acordo? E aquí aparece a etiqueta e a hora de remate da proba caso 1 con estes datos. Vale? Ben, agora imos co segundo. Como vedes, é ben faciliño. Sempre é igual, sempre é igual. Entón, dá erro porque non pode haber dúas probas co mesmo nome. Cambiamos os valores polos do novo caso, que son estes de aquí. Bueno, tamén cambiámoslos no texto para logo no informe que nos facilita a operación. O resultado segue a ser o mesmo. Se o probamos, veremos que tamén executa con éxito. Vale? O test 2 tamén con éxito. Vale, imos polo 3. Imos polo 3. O 3 decía este valor é un resultado esperado que xa é un número grande, polo que vamos usar un delta. Vale? Este valor para o dividendo, o divisor non cambia, vale? E o dividendo aquí, non esquezades a F se non dá erro, vale? E o resultado é este de aquí, e imos poñer un valor delta aí, de acordo? Entonces podemos executalo e comprobar se executa con corrección. Tamén executa. Se quixéramos ver todos os métodos, todas as probas, perdón, poderíamos facer co botón dereito en Test File e executaría todos os casos de proba, non só un. Vale, este é o que xa viña por defecto, estes tres son os que fixen agora. Tamén se pode executar dende a clase, botón dereito e Test File. Vale. Como vedes, é moi parecido.
Entón, vou copiar os 3 seguintes porque son todos iguais. E agora imos con este. Este corresponde co último caso de proba, o C7, que é ao resultado dividir por 0, que ten que dar un erro. Vale, se vemos o código, cando dividimos por 0, lanza unha excepción. Entón, temos que definir unha clase de proba diferente, que xa non vai usar este aserto, senón o assert throws, que xestiona a excepción. Porque cando se eu fago unha división por 0 e se lanza a excepción, o meu código está facendo o que ten que facer. Vale? Non se considera un erro. Aquí temos o código, fixadevos que cambia, de non ter importadas as Júpiter, vale, non permitiría executar esta proba. De acordo? Repetimos a execución e vemos que todos os casos de proba, incluído o da excepción, vale, o caso 7, foi realizado con éxito. Hagas este de aquí, que obtén un número que se chama infinity, é un número tamén, pero é un número moi grande que non está contemplado dentro dun float, e por eso dá un aviso, pero non é que falle. De acordo? Como vedes, a realización de probas unitarias é sinxela porque é moi mecánica, vale? Quizás sexa moito máis complicado facer un bo conxunto de probas que logo levalo a JUnit. Veña, ánimo e adiante.